Pasou outro verán e a solución para o problema da cianobacteria no encoro do Umías segue sen chegar. O goberno local de Caldas asegura que a Xunta non moveu ningunha ficha e que todo segue igual. Se ve que avances non hai, porque o río só hai que mirar para el, o encoro só hai que mirar para el, e aquí avances pois non hai ningún por parte da Administración Autonómica. O gabinete de crise constituído en Caldas, do que forman parte todos os partidos da corporación, mantivo unha xuntanza na subdelegación da Xunta en Pontevedra hai xa case 2 semanas. Naquele encontro participou Sanidade, pero non Augas de Galicia, tal e como se agardaba. Ante a súa ausencia, o goberno galego comprometeuse a organizar outra nova reunión, aínda que polo de agora nin tan sequera se pechou unha data. Solicitamos unha reunión de urxencia e nos convoca a Sanidade, que o lóxico sería que estivera ali Augas tamén, o sea, que xa fora unha reunión conxunta de todos, e non o está, e esa celeridade se plasma ali e despois vai alá máis dunha semana, casi 2 semanas, e seguimos sin novas, entendemos que, bueno, isto pois non lle surxe tanto, non lle dan tanta prioridade. Estarán esperando a que chova, pero aínda que chova non se vai arreglar o problema porque a alga está aí. E o ano que ven será outro ano, e tampouco sabemos polas previsións do tempo, isto pode ir a peor. Entonces, o que é evidente é que nin dan solución, nin se lles ve intención de dar. Así que, mentres en da Xunta non movan ficha, o Executivo local di seguir levando a cabo os pasos que ten que tomar para tentar atallar a situación. Un deses movementos foi recorrer á Valedora do Pobo requirindo amparo ante o estado do encoro. Nos estamos seguindo os nosos pasos, que o que temos acordado, que foi aprobar unha moción, esa moción pois se lle requiro amparo á Valedora do Pobo e esa carta se lle mandou, e os seguintes pasos pois os iremos dando en función de como actúe ou non a Xunta con respecto ao río. De momento, o gabinete de crise permanece á espera de recibir a resposta da Valedora do Pobo.